Este ano nas PAU tedes que ter en conta esta obra. Nos referimos a unha das metopas do friso do Partenón. Autor, Fidias. Cronoloxía, 447-438 a.C. Estilo clásico, título A Centauromaquia. Esta obra en concreto a teríades que desenvolver en esa terceira pregunta, desde a antigüidade á modernidade, que sabedes que é pregunta de elección entre dúas obras. A primeira resposta xa falamos dela, que sería a ficha técnica. Agora pasaríamos a comentar o que sería pois esa segunda pregunta, na que enlaza, primeiro teríades que falar do contexto histórico-artístico da obra en sí, e despois continuar coa análise formal e técnico. É unha das metopas do Partenón, encargadas por Fidias. O tema sería a Centauromaquia. No Partenón existen 92 metopas relacionadas coa Centauromaquia, a Gigantomaquia e a Guerra de Troia. En este caso falamos da Centauromaquia. Vemos na imaxe dous personaxes, un centauro e un lapita. Os centauros foron invitados a unha boda, por así decir, se excederon na festa, empezaron ou querían facerse co control e incluso raptar as mulleres dos lapitas. Se produce un enfrontamento entre os dous, centauros e lapitas, e iso non o temos que ver tanto como unha loita entre dúas partes, sino que Fidias aquí introduce unha simboloxía, que sería o raciocinio contra a barbarie. O raciocinio en este caso sería Grecia, a barbarie en este caso serían os centauros. A nivel de análise formal e técnico da obra, como dixen, vemos a dous personaxes ben definidos. Fidias está utilizando un alto relevo, é dicir, o medio corpo sobresae do propio continente, con todas as características da escultura griega. Beleza formal, equilibrio, forma, corpos ben definidos, musculatura definida e, sobre todo, o que podemos observar que sería pois unha especie de sumisión por parte do lapita fronte ao centauro. Volvemos a repetir que Fidias fai fincapé, sobre todo, en que quere trasladarnos o que sería a razón pura de Grecia contra a barbarie dos centauros.